A Dirección Xeral de Saúde Pública da Consellería de Sanidade informou na súa última actualización que o número de casos activos de coronavirus en Galicia é de 9.284, deles 2.530 son da área da Coruña, 1.422 da de Lugo, 707 da de Ourense, 731 da de Pontevedra, 1.943 da de Vigo, 1.291 da de Santiago e 660 da de Ferrol. Do total de pacientes positivos, 57 están en unidades de cuidados intensivos, 217 en unidades de hospitalización e 9.010 nos seus domicilios. Polo de agora, en Galicia hai un total de 165.271 persoas curadas, rexistrándose 2.553 falecementos. O número de doses de vacina contra COVID-19 administradas é de 4.011.284.